non quere escoitar o que eu lle teño que dicir. Non quere, non? Pero é que nós non estamos aquí para escoitar a vostede. Eu teño dereito a falar. Pero E vostede aquí se la os fala vecinos, con seu direito. os vecinos sepan o que pasa aquí dentro. É que teño dereito, é o meu dereito como Por favor, oposición. compórtese. Por favor, compórtese. Bueno, sabes que non entra na razón. Compórtese. Se non é aquí no pleno, xa o diremos. Se non se comporta, teño que botar fora. Vale. Sufre de alteracións. Eso é un problema gravísimo. De verdade. Medíquese. Toma unha pastilla de agua antes de vir ao pleno. Non me falta respeto. Non me falta respeto. Medíquese vostede se o necesita, eu non. Medíquese porque así Eu non. non. Algún debe ser algo máis que medicado. Sí, Por favor. efectivamente. Santiago, chamo de orden por primeira vez. Vale, moi Non volvas a fazer Non te falta avisar a nosa palabra. chamo de orden por segunda vez. Como que me dices? Pero usted con que... Chamo de orden por terceira vez, Santiago. Tú non eres aquí. Un tolo. Nadie para... Venga, abandona, por favor. Santiago, abandona. É porque quero que conste en acta que vota o meu compañeiro e porque quero que me diga por que vota. Por favor. Por qué? Cal é o motivo? Pero cal é o motivo? Abandone, por favor. Cal é o motivo? Abandone. Pero cal é o motivo? Abandone. Por? Por qué? Cal é o motivo? Tiña a palabra, non. Di que eu que lle faltei ao respeto aos Por suposto, está dicindo que estou loca se me teño que medicar. Por suposto. Abandona, oficial. Así o próximo día hai un poquinho máis de respeto. Bien. O respeto tenho para vostede. Chamo de Quero orden- para vostede, chamo de pero orden por vostede segunda por vez. mano. Chamo de orden por segunda Claro, vez. non te interesa o tributo. Chamo a orden por segunda vez. Aquí compórtese e hai unhas normas así. Xa. Isto xa volvo a repetir. Isto- Que non estamos na aldea, non estamos nunha aldea para tirarnos dos pelos uns aos Isto é unha outros. dictadura. Aquí fálase Madre mía. e ten que haber un entendimiento.